No ano 1967 eu residía en Zaragoza, iba moito polo centro galego. Vin cal era, digamos, a actitude de moitos dos nosos paisanos ali, entón eu quixen facer crítica e publiquei nunha revista que se editaba sempre con motivo das festas do Apóstol este comentario: galegos, gallegos e galleguiños. Para min son galegos os que teñen como divisa o engrandecemento da súa terra. Para eles podía servir esta definición: creo en Galicia, creo que todos os galegos temos un deber inexcusable de traballar polo engrandecemento da nosa terra. Creo que todos, homes e mulleres da cidade e do campo, tanto os que viven na terra como os emigrados, nos importa a mellora de Galicia en todos os aspectos, cultural, social e económico. Que irámolo ou non, moitos non o creen ou non o queren. O noso primeiro deber como españois é comenzar por ser vos galegos, aínda que solamente sexa por aquilo de que é preciso poñer orde na casa propia antes que na allea. Quedamos, pois, en que o primeiro pros naturais de Galicia é ser vos galegos. Isto significa que, como tales, teñamos os dereitos e os deberes. Os primeiros importan pouco, se acaso a satisfacción de desfacer tópicos e lugares comuns sobre a nosa terra e as súas cousas. Os deberes sí que importan, apremian e urxen. Para estes galegos, os que Pondal chama vos e xenerosos nas estrofas do noso himno, son o arquetipo da raza. O seu labor honranos a todos. Eu puñía, por un exemplo, a Castelao como modelo de galegos. A segunda clase son os gallegos. Así se chaman eles mesmos. Son homes correntes, homes masa, que diría Ortega, aqueles que levan unha vida carente de proxecto e que van ao garete, que non exixen nada de si mesmos, senón que se dan por contentos co que son e fican encantados consigo mesmos. Naceron en Galicia como podían nacer en Xerez de la Frontera, sente pola súa terra un patriotismo cultural, folclórico, gastronómico e incluso paisaxístico. Emocionanos a satisfarnos a gaita, os mariscos, o lacón con grelos e a empanada por raxo, por poñer uns exemplos. Pero aí remata todo deles. Son inertes por comodidade física e mental. Non están dispostos a ningún sacrificio por Galicia como estes os comprometa personalmente. Son por lo regular boas persoas, traballadores, honrados, cumpridores dos seus deberes sociais para co medio no que viven. O único que lles proporciona a súa terra é a boa fama de que goza no que fai o espírito de traballo e honradez profesional. E tamén contribúen de algún xeito á propaganda nos paisaxes e no folclore. Os galleguiños son os máis abaixo na escada. Moitos teñen vergonza do lugar en que naceron, que ocultan sempre que poden, son miméticos para o lugar onde residen e a veces chegan a triunfar e a facerse ricos. Pero a súa mentalidade será sempre servil e neutra. Afortunadamente os galleguiños son menos cada día e han ser menos o día que Galicia sexa máis culta e máis nosa. Paisanos amigos, Galicia de hoxe a de onte, a Galicia eterna, terra e historia a que nos dou ser, necesítanos a todos para solucionar os seus problemas de todo orde. Para logrármolo é preciso que moitos gallegos se decidan a ser galegos e que desaparezcan os galleguiños. Que así sexa.